Ola, son Aroa e os vou a contar a historia de Wiwintin. Wiwintin é unha gata cadela voadora e un día marchou voando a África e aí conoceu a Apolali, que era unha cadela osa. Un día a Nandi, a nai de Wiwintin, apuntou ao colexio de Apolali. Cando chegou ao autobús, dixo: "Hola, amiga, hola!" E cando chegaron á clase, descubriron que eran compañeras de clase e de mesa. Entón, dixo o profesor: "Imos a empezar a clase." A clase era de matemáticas. Despois da clase, rin, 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 a alarma para ir ao comedor. Tocáballes lasaña, pizza e xeado de chocolate. No patio xogaron a un xogo que se llama La Araña. Entón Wiwintin dixo: "Podemos pasar?" E Apolali dixo: "Sí." Entón tiñan que correr todos os compañeiros, pero pillaron a 2 compañeiros. E despois de xogar, sonou o timbre. Rin, rin, rin. "No, ímonos", dixo Wiwintin. No autobús, dixo Apolali: "Entón, mañana facemos unha festa de pixamas na túa casa." E Wiwintin dixo: "Sí." Pero Wiwintin se acordou de unha cosa que non tenía adornos. Entón, al llegar a casa de Wiwintin, Wiwintin dixo a súa nai: "Mamá, he invitado a Apolali a facer unha festa de pixama na casa e non timos adornos." Entón, foron a comprar. Na casa empezaron a cear porque a cena xa estaba lista. Despois de cear, vino Apolali e empezaron a dormir. Fin.